Buen día. ¿Por qué estamos aquí hoy? Porque un día, cuando transcurría el año, creo que fue el 2005, o secretario comarcal de Comisión Obreras, creo que por aquel entonces era amigo Pepe Camiselle, nos reunió, que él entendía que éramos unos veteranos. Entonces nos reunimos y empezamos a debatir entre nos qué es lo que podíamos hacer no campo de Barreiro, donde había existido un cuartel militar y donde había asistido también o servido para que las fuerzas especiales de la Compañía General de Reserva de la Policía pues, se hospedaran ahí cuando fue toda la movilización del año 1972. Nos pusimos a debatir y llegamos a la conclusión que deberíamos de proponerle a entidad vecinal de Lavadores una idea de hacer una recoleta entre todas las parroquias que conformaban el antiguo concello de Lavadores y proceder a colocar un monolito ahí en el campo de Barreiro. Y así lo hicimos. Un buen día, en el salón de... No salón de xunta directiva vimos unos compañeros de comisión y yo personalmente les puse en la xunta directiva en aquel que existía en aquel momento este proyecto y efectivamente se abrió una recoleta con las parroquias, se xuntaron unos cartos y se puso un monolito que no va contra nadie, es un monolito cuyo texto es un texto de Maio de Reconciliación. E, por lo tanto, todos años a entidad vecinal o hacemos. Históricamente, eran los primeros años, con anterior junta directiva, había muchas fotos de represión de vivos y muertos, pero en el periodo en que yo pedí la presidencia de entidad, yo me desfixe de todo eso. E traté de que por esta fecha, cuando celebramos el acto, pues realmente tenga un contido diferente. Tenía un contido diferente de coloquio, de reconocimiento y también de mirar lo que teníamos o que fuimos ganando con tiempo y también ahora o que íbamos perdiendo con tiempo, que o centro de la exposición que yo entiendo que vaya a hacer o amigo Carlos Barros Guimeráns, que es debido, pero procede en este caso profesor de la Universidad de Compostela. Termino. ¿Por qué la composición de esta mesa? Pero casualidad, fue casi improvisada. Fue casi improvisada. Pues es un reflejo, de un periodo largo, de la vida de este país, en las luchas sociales, donde Carlos jugaba un papel importante, donde Baldino en aquel periodo también lo jugaba y era o secretario provincial de Comisión Obrera de la provincia de Pontevedra y también estaba yo que en aquel momento era miembro de la coordinadora de Comisión Obrera de España y de su secretariado. Aquí está Tito Ucha, Carlos Ucha, Tacamali, Ta Pepe, Ta Juan Benavides, muy querido en toda ciudad, sobre todo en los entornos sociales. Aquí está Celso, etcétera, etcétera. Hay muchas personas que realmente hoy pasamos. Peinamos canas, pasamos los 50 años, los 60, pero en aquel momento teníamos mucha juventud encima. Teníamos 17, 18, 25 años, etcétera, etcétera. Fue un periodo intenso, donde el sacrificio era enorme y aparte del sacrificio había que ponerle también mucha inteligencia. Y después, en los años posteriores, en los años 74, 75, 74-75, a renovación de Comisión Obrera prácticamente fue total y se incorporaron a coller o relevo, a lucha obrera, pues y otras personas que en ese momento estaban haciendo servicio militar, como en el caso del actual concejal de Deportes, Manuel Fernández, que en aquel momento, en aquel periodo estaba na mili y después, en el año 75, fue presidente de la toda poderosa en Unión de Técnicos y Trabajadores de Metal de la provincia de Pontevedra. Bien, termino diciendo
que expresarle, expresarle nuestro reconocimiento a los representantes del gobierno municipal, Ángel Rivas, Emanuel Fernández, que ven en representación del gobierno municipal de Vigo, y por lo tanto también que le transmitan al alcalde nuestro agradecimiento por la colaboración que en determinados momentos ten con nos, pero que también en Lavadores queremos mirarlo de vez en cuando. Tenemos muchos problemas de agenda, pero en todo caso siempre hay un momento para visitar este bello rincón que es Lavadores, sobre todo en este centro, porque es las pocas referencias que nos quedan en el antiguo concello de Lavadores. Gracias, porque eso con Carlos, ya me largué o espacio bastante, pero bueno. Bueno, buenos días. ¿Estaría que sí? Pues sí, creo que sí. Buenos días, compañeros, compañeras. En fin, un gusto, ¿no? Volver a toparnos. Le decía a Balbino que esto parece una reunión de partido, pero de ahí 40 o casi 50 años de partido, de comisión, una clandestinidad, y me decía que la generamos más. Pero también es cierto que estamos en un sábado por la mañana y vamos a hacer la miña exposición. Poucas concesións a nostalgia, e ya que toparnos de vez en cando, e saber que seguimos aquí e inquietos sobre o que está a pasar en este momento en España, e de eso falaremos. Pero antes agradecer especialmente a Eduardo, presidente da Asociación de Vecinos de Lavadores, a organización desta actividade, e a Manel Fernández e a Rivas, concelleiro de participación de Cidadán, por estar aquí en representación do concello do noso querido Vigo. Eu viña coa idea de ter un detalle, un recordo, xa que estamos aquí en Lavadores, perto do campo de fútbol de Barreiro, daquel mitin que demos o 2 de xuño do ano 1977 no campo de fútbol con Santiago Carrillo. Era o primeiro mitin de Santiago Carrillo en Galicia, ¿no? Unha pre-campaña electoral do que foron as primeiras eleccións democráticas, e Eduardo encargouse, con seguramente algúns dos que estades aquí, de montar un estrado, un tenglado de madeira ali, e o temporal levou, tirou con todo. E cando chegamos, estaba tamén Xosé María Mella, participou Manuel Fernández nese mitin, Santiago Álvarez, Carrillo e Maiseo. E cando chegamos ali nos atopamos, casi non temos onde falar. Houbera, Eduardo improvisou outro tenglado moito máis, en fin, modesto, para que nos pudiéramos subir ali e falar de aquela mesa, naquel mitin tan importante. Decía el país de aquel entón que se reuniran 10 ou 12 mil persoas no campo de Barreiro para escoitar a dirección do Partido Comunista de España e do Partido Comunista de Galicia. Bueno, eso é do que vamos falar hoxe, ¿no? Da transición democrática á situación actual. Eu sempre que podo, tanto nun ámbito, en fin, social, como hoxe, como nun ámbito académico, insisto sempre que interesadamente se están esquecendo moitos de que a transición foi posible porque a clase traballadora creou as condicións para o tránsito da dictadura á democracia, con moito sacrificio e con pouco recoñecemento, aínda que os resultados foron fructíferos, como todos sabemos, a partir do ano 1977. Xa comentou Eduardo, hai que insistir, ¿no? Sin a folga xeral do ano 72 en Vigo, sin a folga xeral do ano 72 en Ferrol, sin o movemento estudiantil que se deu en marzo de 1968 na Universidade de Santiago de Compostela, por falar solamente de Galicia, non houbera habido un tránsito da dictadura á democracia.
neste país, non? Logo, eso, cando se empezou a abrir a situación e podemos manifestar libremente, reunimos a casi todo Vigo o 4 de Nadal de 1977 para reivindicar ao Estado de Autonomía para Galicia. Naqueles tempos pretendíamos, dende o Partido Comunista de Galicia e o Partido Comunista de España, que como todo o mundo sabe eran o eixe vertebrador da loita democrática contra a dictadura, pretendíamos unha ruptura co réxime de Franco neta a través dunha folga xeral política e unha folga nacional. Non foron posibles estas folgas, unha folga xeral política e unha folga nacional para derrocar a dictadura e traer a democracia, non? Pero non será polos galegos de Vigo, de Ferrol e de Santiago de Compostela que pusemos toda a carne no asador naquel momento. Xo, un orgullo para os que estamos aquí falando deste tema casi 50 anos despois. Tuvemos que facer un pacto cos sectores aperturistas do réxime franquista baixo a tutela militar, como todos sabemos. E pese a todo, foi un gran éxito dadas a correlación de forzas que existía naquel momento entre a oposición antifranquista e un poder franquista que dispoñía dunha gran capacidade coactiva a través do exército principalmente. De todas maneiras, como non houve ruptura democrática, pois a democracia que resultou daquel pacto e daquela transición, pois tiña as súas limitacións, que non as vimos hasta moito despois, porque necesitamos anos para disfrutar de esas libertades que tanto costara gañar. E unha das limitacións e dos efectos colaterais que tuvo unha transición pactada co réxime de Franco é o esquecemento das víctimas do franquismo, moi especialmente o esquecemento dos máis de 100.000 españoles asesinados simplemente polas súas ideas políticas que iban desde a dereita republicana ata os anarquistas, asesinados nos primeiros anos da Guerra Civil e do franquismo. Logo, se fixo por parte do goberno de Zapatero, no ano 2007, unha lei de memoria histórica que deixou de aplicarse cando no ano 2011 cambiou o goberno de España unha dirección, en fin, moi negativa. Estamos vivindo hoxe as consecuencias e unha delas é, de novo, un segundo esquecemento das víctimas do franquismo dende o ano 1936 ou 1977. O digo porque hoxe é o Día da Memoria Histórica aquí no barrio de Lavadores e ese é o motivo de que esteamos aquí presentes vos e nós, os que estamos na mesa. Nós estamos, os que fixemos aquela transición na rúa, desde a rúa, desde as fábricas, desde as universidades, estamos moi orgullosos do que fixemos. Moi orgullosos de que os nosos fillos non tiveran que vivir o que nos vivimos, non? Nunha situación de dictadura onde un tiña que pensar como pensaba o generalísimo Francisco Franco, senón, pois, sufría esas consecuencias, de maneira que por unha actividade que hoxe é legal de tipo político ou de tipo sindical, pois podíanse matarte, como os compañeros Amador ou Daniel, ou torturarte ou meterte preso. Que os nosos fillos non tuveran que pasar por esos, xa justifica todo o traballo que fixemos ao final do franquismo e durante a transición. Pero aínda houve máis. Nos anos 80 se construíu un estado de benestar e se conquistaron os dereitos sociais que sobre unha realidade anterior plana e como era a realidade do estado franquista no que toca aos dereitos dos traballadores, da maioría da poboación. Conseguimos unhos dereitos sociais
nunca vistos en España, ¿no? Ni siquiera durante la República, entre otros motivos, porque la República se afogó en sangre, ¿no? Duró escasamente unos años, etc. Decir que ninguén nos regaló aquelas conquistas, que os traballadores que naquela época eran maiores, porque nos, como xa se dixo, eran moi novos, en unha folga dos 72, tiña 26 anos, non? E os demais que estades aquí, pois, unhas edades parecidas. O maior naquela época era Baldino Varela, que debía ter 40 ou así. Con 62, 32 anos. 32 anos. Pois éramos unhos rapaces todos. Entón, nese sentido, que queredes que vos diga? Non hai máis satisfacción que ver os que eran maiores que nós, os nosos pais, como é o caso de Manuel Barros, que, como sabedes, o animé a facer unhas memorias e estou promovendo esas memorias porque meu pai era un traballador sencillo de Barreras, eso sí, con a ideoloxía clara, e que nas súas memorias conta, que rematan en 1976, cando se subila, conta o sentimento, fala dese sentimento de victoria dos traballadores maiores despois da transición democrática. Por lo tanto, os que falan de outra maneira daquela transición é que non entenden nada, porque naceron nunha democracia e ainda moitos deles non teñen conciencia clara do que significou ese tránsito da dictadura. A democracia non só para os que protagonizamos como mozos ese cambio, sino ainda máis para os traballadores que tuveron que sufrir toda a súa mocedade e incluso a súa vellez baixo as garras do franquismo. Por lo tanto, estamos moi orgullosos. Berrábamos daquela liberdade, amnistía, estatuto de autonomía. Organizamos en Vigo, como parte da transición política, en 1978, o referéndum da Constitución. Organizamos en Vigo, como parte desa transición política, en 1981, a promoción e a petición dun voto sí ao Estatuto da Autonomía de Galicia. Fixéramos daquela un acto no Auditorio de Castrelo. Me acordei outro día porque estaba conoscos de sempre ali, pois, outra xente, non? Como xa estuvera na Xunta Democrática, pois, Víctor Moro, Paz Andrade, no acto do Estatuto, Xaime Illa Couto. Fomos daquela capaces de conseguir xuntar non solamente forzas de esquerda, sino tamén forzas democráticas e importante con estas personalidades do galeguismo histórico, non? Pero que pasa? Que as institucións que conseguimos nesa transición envelleceron como nós. E surdiu logo en democracia unha nova xeración que quere unha democracia máis profunda, máis real, máis igualitaria. E esa conciencia da necesidade de dar un paso adiante cara a unha democracia máis avanzada surdiu, como todos sabemos, a partir da crise económica que estamos vivindo, non solamente en España, no mundo, pero moi especialmente no sur de Europa, desde o ano 2007 ou 2008. Total, que da transición surdiron unhas institucións que non cambiaron en 40 anos, ni se actualizaron, salvo o artículo 135 da Constitución, que no verán do ano 2011 se cambiou para situar o pago da débeda por diante do gasto social que provocou a crisis económica. Como sabedes, iso foi unha imposición de Alemania que España cumpliu puntualmente, creo que tamén Portugal, pero ningún outro país, ni siquiera Francia, ni Italia, ni etc. Iso foi o único cambio que se fixo na Constitución como, claro, norma xurídica democrática de maior nivel que rixe a nosa democracia, a Carta Magna. Xa dixen, no 2008 o poder financiero xenera unha crisis global que estamos pagando todos, unha crisis económica global
que se agrava nas súas consecuencias en España cando en novembro do ano 2011 o PP consigue o apoio moi maioritario dos electores en España, a maioría absoluta. A partir de aí viñeron 5 anos de políticas de austeridade, de recortes, de recesión económica que supuseron un enorme retroceso social e democrático. Primeiro, porque xenerou un paro nunca visto en España. Nin en democracia, nin antes da democracia, tiveramos entre 5 e 6 millóns de parados. Segundo, porque esa xeneración xoven que nace na democracia, que é a máis preparada en moitos anos, pois é unha xeneración de momento perdida, unha xeneración sin futuro, se non cambia a situación. Digo que é a xeneración máis preparada porque a universidade multiplica despois da transición por 10 o número de estudiantes. Eso que quer decir que un dos grandes éxitos da transición, do que se fala pouco, é o acceso da clase traballadora e das clases populares á universidade. Cando eu estaba nos anos 60 na Universidade de Madrid, na Escola Técnica Superior de Ingenieros Industriales, antes fixera peritos en Vigo, eu era, non coñecín a ningún outro estudiante universitario daquela que fora fillo de obreiros. Éramos 150.000 estudiantes universitarios en toda España, hoxendía hai 1,5 millóns de estudiantes en toda España. E a esta xeneración se atopa que, bueno, que na segunda década do século XXI pois non ten traballo nin perspectiva de traballar naquelo para que foron preparados, con un enorme gasto público, con unha enorme inversión pública en preparar uns profesionais que hoxe non teñen futuro. Eso sabémoslo de profesores de universidade, porque sufrimos esa angustia do estudiante conforme se chega o momento de deixar a universidade como licenciado, como graduado, en tal ou cual materia, e que os atopas anos despois, pois é, vivindo con seus pais e sin posibilidad de traballar. De esta xeneración xoven, sin futuro, salín, como sabemos, no ano 2011, o movimento do 15M, donde berraban eso de lle chaman democracia, e non é que se sentían estafados, e aí sale unha actitud baseada no desconhecemento histórico hacia a transición que nos doeu a moitos os que estuvemos na loita por a democracia, pero que podíamos comprender que se sentiran frustrados cando esa democracia non lle daba algo tan esencial como un posto de traballo, unha posibilidade de realizarse profesionalmente. En terceiro lugar, a parte do paro, dunha xeneración frustrada de xente nova, que é a riqueza maior que ten un país, en España, conforme avanzou a crisis, foi incrementándose as porcentaxes do risco de pobreza. Neste momento, según os datos do Instituto Nacional de Estadística do ano 2014, o 30% dos fogares galegos están en risco de pobreza. Algo que a clase traballadora pois non recorda, salvo que teñas que retrotraerte aos anos posteriores á Guerra Civil, non? Esa miseria na que ahora se atopan tantísimas familias e que nos ofrecen e que nos cheganos como testimonio a través da xente que coñecemos, que está en Cáritas, que está no Banco de Alimentos ou en outras ONGs, e que ven todos os días pois colas inmersas de xente, xa non só da clase traballadora, sino da clase media tamén, que non ten que comer e que teñen que ser as institucións, como un caso exemplar é o caso do Concello de Vigo, pois que axuden a combatir ese problema, que é, xa digo, unha consecuencia tremenda, a máis dolorosa de todas, da recesión que xeneraron as políticas de austeridade
e os recortes, ao que hai que engadir a crisis política institucional. Creo que, polo menos no ámbito académico e no ámbito político tamén o está dicindo moita xente, a transición do ano 1977 ao ano 1982 está esgotada. E a máis ese fenómeno de esgotamento de como se transitou a dictadura da democracia aquí, pois hai casi 40 anos, se veu agravado polo nacemento o 11 de setembro do ano 2012 dun movimento independentista fortísimo en Cataluña. Ben, o próximo 20 de dezembro vai haber unhas eleccións en España. Eu creo que son unha posibilidad de invertir este proceso de marcha atrás no ámbito social e político que estamos vivindo, se poñemos como referencia o que se conseguiu con tanto sacrificio na transición. Eu creo que necesitamos ter en conta no momento de votar dentro dun mes que España necesita un xiro político, un xiro social e un xiro territorial. Un xiro político que poña fin coa corrupción política e co distanciamento dos representantes políticos en moitos casos dos problemas da xente. Nas enquisas que se veñen facendo desde hai anos sobre as diferentes institucións, desde o exército, a xudicatura, a universidade, etc., a coroa e todo eso, sobre o maior ou menor prestixio que teñe entre os españóis, como todos sabemos, os políticos, os partidos políticos e o máis doloroso para todos nós, os sindicatos, están nos últimos lugares. Vivimos realmente unha crisis política grande, a democracia está consolidada, eso non cabe dúbida ninguna, pero digamos que a súa calidade pois se vota en falta. Necesitamos unha democracia máis prestixiada, máis cercana á xente, máis aberta, máis participativa, experimentar con novas formas de facer política, e iso só o pode facer a esquerda. Porque o tránsito da dictadura e a democracia foi posible porque a esquerda se encargou dende o primeiro día da victoria franquista no ano 1939, foi a esquerda que levantou a bandeira da democracia en este país. E neste momento, para transitar da democracia que hoxe temos a unha democracia de máis calidad, a unha democracia máis avanzada, unha democracia máis real, eso solo pode facer a esquerda nas súas diferentes vertientes, comunistas, socialistas e outras fórmulas que apareceron últimamente, incluindo tamén naturalmente a súa esquerda nacionalista. E a esquerda solo pode regenerar esta democracia en contacto estreito cos movimentos sociais para enfrentarse a un movilismo da dereita de sempre e da dereita que aparece últimamente que chaman a dereita moderada. Unha dereita que foi inmovilista no momento da transición, tratando de vaciar de contido social e democrático a Constitución de 1978, e conseguiu en certa medida, e que agora sigue sendo inmovilista opoñéndose a calquera cambio que signifique profundizar no contido democrático e social da Constitución de 1978. Precisamos que das eleccións do 20 salga un xiro social e económico, porque sabemos que a recuperación económica a que alardean dende o goberno certa en canto que hai un crecemento de décimas ou de algún punto do PIB, pero é unha recuperación económica que non ten efectos sociais, que na rúa non se sinte nin por parte dos traballadores, nin por parte da pequena empresa, nin siquera da empresa en xeral, porque non se produce máis e non se compra máis e menos se xeneran
postos de traballo, por lo menos se generan postos de traballo dignos. O que estamos verificando con esta mini recuperación macroeconómica, que ao mesmo tempo acontece, no, é internacional, por eso está, estamos vivindo aquí tamén, o que estamos comprobando é que é certo que se ven dicindo, de que nesta crise se agranda a diferencia entre ricos e pobres, o sea, se agranda a desigualdade social e estamos correndo o risco de que aínda que se recupere nas súas cifras globais a economía, a situación na que quedemos seña moito máis desigual, máis insusta que a que existía antes da crisis. É dicir, que se transforme a desigualdade na nova estructura económica e social. É dicir, que quede para sempre, en definitiva. Se non, invertimos políticamente, afortunadamente, a democracia é para iso, para que haya o goberno as cousas a partir das eleccións do mes que ven. Necesitamos recuperar os salarios. Os salarios baixaron desde o inicio da crisis un 25%. Pero non só porque é susto, non só porque as familias, con a mellor común ou con dous salarios, teñen que manter pois os fillos que non teñen posibilidad de traballar, sino tamén porque necesitamos que haxa máis demanda para que haxa máis producción e se xeneren máis postos de traballo. Necesitamos recuperar os dereitos sociais porque o escaso traballo que se está creando é precario, indigno, donde se está retrocedendo en dereitos dos traballadores, sobre todo dos traballadores novos, se está retrocedendo, como en tantas cousas, ao período anterior á transición democrática. Necesitamos recuperar o estado de benestar aliviando os recortes, sobre todo en educación e en saúde, porque recortar en educación é impedir un futuro para un país, e isto está facendo agora dunha maneira noxenta e suicida en España e en Grecia e en Portugal e en Italia e noutros países, e non digamos o que seña os efectos que supoñen a política de recortes no plano da saúde e do sistema público de saúde, que é o mellor que temos incluso en Europa, en comparación con outros países que tamén teñen un estado de bienestar. Necesitamos recuperar o estado de bienestar porque necesitamos tamén asegurar as pensións das que viven os fillos e os netos, en moitos casos, ¿no? E ademais porque o pensionista me ten sobradamente merecido, despois de tantísimos anos de traballo, a ter unha subilación digna. Necesitamos recuperar traballo tamén mediante a inversión pública. As institucións internacionais, non tanto as europeas, pero sí as internacionais, como o Fondo Monetario Internacional, están aceptándose, por exemplo, no caso de Grecia, que estas débedas públicas tan desaforadas nunca se van a poder pagar, menos por países que sufriron a recesión como consecuencia das políticas de austeridade. Entón, reestructurar a débeda pública en Grecia, en España, en Portugal, nos países que sufrieron máis as consecuencias da crise, quer decir, ampliar os prazos de pago e reducir os intereses. Aunque quixéramos, non nos deixarían deixar de pagala, pero polo menos que o excedente económico que ten un país que non se empregue en pagarlle a débeda ás institucións europeas, aos bancos, que sempre é en reinvertir na economía para que podamos salir desta crisis todos. Nese sentido, Grecia o intentou, bueno, se veu que é moi difícil, porque é un país contra o 27 que constituye a Unión Europea, gobernados na súa gran maioría pola dereita, ¿no? Entón, nese sentido, hai que valorar, para o que estamos a falar hoxe aquí, moito
a iminencia de un goberno de esquerdas en Portugal, que sin España, dentro de un mes, somos capaces, uniéndonos todas las esquerdas, de formar un goberno parecido ao portugués, pois seríamos a tres países en Europa a pedir que se suavizaran os recortes, que se pusera coto a austeridade e que se reestructuraran as débedas públicas para poder respirar económicamente e generar de verdad emprego e un emprego digno, é dicir, non este desempregos temporais, ás veces de un día, de dous, de tres, indignos, con uns salarios indignos que nos fan chorar de vergonza aos que loitamos antes porque os traballadores tuveran algo máis que xornadas abusivas e salarios mínimos. Por último, é necesario un sitio territorial o armazón político que os Estados Autonomías, que tantas alegrías nos deu, foi un dos grandes éxitos da transición, onde podemos ser nos mesmos en cada unha das nacionalidades e rexións de España e ao mesmo tempo poder ser vascos, galegos e cataláns con orgullo e falar as nosas linguas e conseguir que nosos fillos, en algúns casos a netos, puderan ser ensinados nas nosas linguas. Todo eso está en perigo como consecuencia de esta crisis política que estamos vivindo, agudizada pola crisis económica no Estado español e da existencia de aproximadamente unha mitad de un 50% da población catalana que son partidarios da independencia. É dicir, que creen nesa ilusión, que tamén descrearon esa ilusión de que separándose de España poden, digamos, separarse das políticas de austeridade, de recortes e de degradación económica e social que estamos sufrindo, cando, como sabedes, a Generalitat de Cataluña, baixo a presidencia de Mas, etc., pois é unha das comunidades que máis recortaron e, polo tanto, Cataluña, unha das nacionalidades, das comunidades autónomas, tamén que máis sufriu como paro e como recortes todas as consecuencias destas políticas de tipo neoliberal impostas ás institucións europeas e poderes financeiros internacionais que estamos sufrindo. Pero, bueno, conseguiron que un sector, incluso a clase traballadora, apoiara esa idea de que, independizándonos de España, se iban a esquecer da crisis que estamos vivindo todos, cando é ao revés, temos que xuntarnos todos, porque vai ser a única maneira de que superemos esa crisis na que nos meteron. Sinceramente, se gaña, como digo nas enquisas, o Partido Popular, co apoio de Ciudadanos, as eleccións, o 20D, vai a ser moi difícil atopar solucións ao problema catalán. Imposible. Creo que temos servido unha separación de Cataluña, ou polo menos unha situación moi turbia no terreno político, que non sabemos a onde nos pode levar aos cataláns e a nos mismos. E os primeiros perxudicados van a ser as clases populares, van a ser os traballadores, porque non necesitamos a Cataluña pola forza económica que ten para salir da crisis. E necesitamos a Cataluña pola forza social que ten ali as clases populares, a clase traballadora, para poder invertir esta situación e volver a reconquistar os dereitos sociais en toda España e o estado de bienestar en toda España. Entón, vai a ser moi difícil, se eles siguen gobernando España, solucionar o problema de Cataluña, porque son inmovilistas tamén neso, son centralistas a ultranza. Incluso Ciudadanos, máis, ainda se chequea que o Partido Popular. Entón, hai que, e además que teñen un estilo de dirixirse aos catalanes moi impositivo, non se trata de impoñer, se trata de convencer e deixar e ser respetuosos coa opinión que eles teñen. Ata agora nunca se logrou que realmente os catalanes se expresaran sobre cal creen eles que debe ser a súa relación co resto de España.
Claro, tenía que ser un referéndum democrático de verdad, donde no solamente se le propusiera votar o estar como estamos o independencia, sino que también se le dijera que hay otras opciones de reconsideración del estado de autonomías en crisis por la insurgencia de Cataluña en este momento, como puede ser un estado federal en España a partir de las experiencias positivas de los estados de autonomía, donde ellos, igual que los vascos, igual que los galegos, nos atopáramos todos con andaluces, los extremeños, los madrileños y los valencianos juntos. Y juntos necesitamos continuar construyendo una democracia, construyendo un país y reconstruyendo el estado de bienestar y reconquistando los derechos sociales. Necesitamos a Cataluña para eso, pero si siguen gobernando los que gobernaron hasta ahora, compañeras, compañeros, nada de esto será posible, ni no plano político de mejora democrática, ni no plano social de reconquista de derechos, ni no plano económico, no sentido de buscar una recuperación económica de verdad para todos, y tampoco una solución de los problemas territoriales que tenemos en un estado español. Por lo tanto, dentro de un mes, unas elecciones históricas, las más importantes, desde las elecciones de 1977, sin dudas, las enquisas que están muy criticadas porque hay un grado de manipulación en prácticamente todas ellas, que digamos que quien reparte se lleva a mayor parte, lo digo por las empresas que fagan esa enquisa, pero hay que temer que esa coincidencia en todas ellas, sin excepción, de que dentro de un mes queremos dar una mayoría absoluta y al PP junto con Ciudadanos, que está actuando y va a actuar con más claridad después de las elecciones del 20D con muletilla del Partido Popular, porque son lo mismo, con otras caras, más no más. Por lo tanto, si nos salen mal las elecciones del año 20D, nos preguntaremos que perdimos todo lo que ganamos. Si no perdimos todo lo que ganamos en la transición de la dictadura a democracia. Si no ganamos, nada cambiará. La recuperación será en favor de unos pocos, la democracia será en favor de unos pocos y la desigualdad social y política seguirá avanzando durante 4 años más, o que se va a hacer muy insoportable para los sectores perjudicados por esta crisis política, social y económica que somos a mayoría de la sociedad. Somos más que ellos, no lo permitamos. Viva Lavadores, viva Vigo Obreiro. Desta lección magistral, o digo desde o punto de vista que eu sabía que vivo en todo isto, pero pensaba que non iba a facer tan ben, porque planteaba os temas que están metidos no conxunto da sociedade española e no conxunto das organizacións políticas e sociales. Por lo tanto, moi ben. Ahora, eu lle pediría a un representante do equipo do gobierno que nos dera un saludo, en este caso a Ángel Rivas, que nos diga algo, e coa mesma iríamos a depositar a corona esta no monolito, volveríamos por aquí, ao monolito vamos acompañados dos gaiteiros de aquí da asociación, e depois volveríamos aquí a tomar un viño galego e un pinchinho. Si había hojas, non importa. No, hai de todo, hai de todo. Además hay un tinto Ribeiro de Cornudo, hay un blanco condado y un albariño que de verdad no me atendía con él. Algunos tenemos que aprobar. Bueno, pues buenos días a todas y a todos. Y en primer lugar, yo quiero felicitar a la Asociación de Vecinos de Lavadores, y en representación, como no, en especial Eduardo,
por a iniciativa que teñen de levar ao longo de todos estes anos un día tan importante a celebrar como é o Día da Memoria Histórica e que tanto representan lavadores aquí nesta Rusia chiquita. Non? Foron moitos anos de sufrimento, moitos anos de unha vida pois na cual moitos hogares estiveron empañados, enturbiados, por momentos moi delicados, non? E, polo tanto, cada momento que se fai, cada ano que se celebra un Día da Memoria Histórica, ojalá non tuviéramos que celebrar ningún, pero, por desgracia, o temos que facer. E iso nos servirá nos recordos e, polo tanto, aí estaremos. Empezaba Eduardo falando do que era o cuartel de Barreiro e que sempre non o traslada e que nos sirve no recuerdo o que realmente representou como se fixo e que hoxe podemos mirar un recinto con outras características, de outra maneira e de algo que queremos todos os que loitamos pola democracia e que realmente queremos que así sea. E despois, como non, quero felicitar a Carlos Barros porque vaya conferencia, pois, a verdade magistral, hemos escoitado esta mañá. Fixeches un repaso da historia realmente como fai tempo que non escoito. Teño que decirlo e o digo de convicción, porque repasaxe moi ben pois, desde o franquismo, non? Desde a República, o franquismo, como non, cada un dos recordos. E partindo desde este ano 78, desta Carta Magna. Esta Carta Magna que facías un gran repaso de como nos atopamos e que foi modificada en poucas cousas. E en poucas cousas que as clases traballadoras, as clases que aquí estamos, pois que realmente non miramos que nos repercuta como realmente quixéramos. E creo que ese repaso que far desde esas folgas na que compañeiros que habéis vivido moito máis e eran un pouco máis xoven e que o vivín un pouco máis de paso, pero que sí, realmente teño nos meus recordos e de estar aí, e sobre todo nos entornos familiares, porque seguro que os que estamos aquí, a maior parte, temos algún vínculo con alguna parte turbia do pasado. Por lo tanto, o facer ese recordo do ano 82, o facer o recordo da Carta Magna no 78, como non, o inicio nos cambios importantísimos do ano 82, cando empezamos a mirar a transformación deste país, e esa transformación que foi, pois, o haber conseguido unhos logros moi importantes, eses logros da sanidade, universidade, gratuita, e, como non, o mismo na educación, e esa formación que hoxe quixéramos que todos eses xóvenes nos cuales todos aportamos desde o mundo laboral para que se puderan formar, pois hoxe puderan estar aquí e facendo desta España que queremos, deste Vigo, deste Galicia, pois facendo que se se aporte. Non é posible porque todo iso conlevou a maiores pois chegar ao ano 2011 e empezar realmente como hemos empezado. Pero vou a dar un paso atrás e quedarme no ano 2007 coa memoria histórica. Por lo tanto, esa memoria histórica aprobada nun goberno progresista, neste caso Zapatero, pois temos que quedarnos con iso. E a memoria histórica temos que facer servir para recordar o 36, desde o 36 hasta o 75, o 78, o 82 e chegar hasta o 2011. Todo iso é o que temos que estar aí e conxuntamente seguir loitando para que todos estes recortes que temos, como ben exponía Carlos, non? Que nos decía, e o que pode pasar o 20 de, pois todos xuntos seguro que o temos aí, que somos demócratas, somos loitadores e non nos vai asustar. Por lo tanto, que a memoria histórica sirva para seguir nesa andadura e todos xuntos que o consigamos. Feliz día, viva a memoria histórica e sigamos en lavadores en ese mismo reto. Gracias a todos. Vamos hasta o Barreiro. É unha distancia, non é moi larga, fai un pouco de frío, pero creo que vale a pena. De túa cara, podemos pasarnos aquí. A todos quería decirvos que cando viñamos para aquí, pois o alcalde, e decía Eduardo, non? Que querían mirar máis por lavadores. Hai que dicir que teña un día cunha agenda completísima, o alcalde ven con frecuencia aquí e que o tendremos. E me dixo que vos trasladara, como decía Manel e a mí, que vos trasladásemos un abrazo forte e que él está nese pensamento e nesa loita e no que veamos salvando a vida. Así que gracias.